Que hai? Pois chegoulles a hora a estas Tetramonium caespitum. Esta é unha raíña fundadora que recollín o ano pasado. Xa ves que ten unhas cantas obreiras e pupas. E xusto fai pouco se lle secou o depósito de auga. Entón xa é hora de mudalas. Así que nada, vou aproveitar este formigueiro pequeniño, fundacional. Así que nada, imos con cuidadiño. A cuestión aí vai ser que non se escape, non? Ademais teño aquí estas dúas que xa están aí como que queren saír. E non sei, a ver se temos sorte e polo menos se escapan para atrás. Senón unha delas terá que ir fora. Eu non me gusta que anden por fora. Tampouco quero matalas. Así que imos ver se con moito cuidado se nos vai para atrás. Ata non sei se está enganchada ela no algodón. A ver. Vas, ves, vas. O tema é que veñen agora máis. Eu penso que está enganchada, non vos vou a mentir. A ver. Pois nada, se ten que saír. Terá que saír. Ademais estou vendo que esa que viu por aquí a ver se marcha. Vale, eu penso que podemos tirar así. Esta se queda un pouquiño por alá. A ver, non atino ben que estou vendo a través do teléfono. Vale. E por aquí. Vale, esta do algodón estas están xa aí metidas. Esta efectivamente está enganchada. Así que nada, a ver se con cuidado. Con cuidado. Conseguimos sacar. Aí va, perfecto. Listo. Pois nada, agora teñen tempo de sobra para mudarse, a ver canto tardan. Penso que non moito porque pois aquí as temos todas elas mudadas. Nin me deu tempo a preparar o vídeo, o sea, estamos falando de aproximadamente 20 horas o sea, menos dun día que lles levou mudarse. E con razón, porque xa digo, quedaba medio humedecido o algodón do tubo de ensaio, pero xa non había auga, así que moito mellor así. Polo que imos completar a mudanza quitando isto por acá, bloqueando ben a porta, que debo ter por algún lado. Está aquí. Isto teño que quitar. Veña, vamos que non queda nada. Vamos a ver que coincida ben o burato. Vale, bueno, pois aquí as temos. Podemos deixar agora tranquilas, pero para que vexades un pouquiño, a ver se isto enfoca, onde andan. Aquí as temos xusto
na zona máis húmida, vale? E nada, así que esta será a súa casa por unha boa tempada. Listo. Mirade que son as cousas. Hai que revisar sempre, sempre, sempre que todo quede perfectamente pechado. Mirade, pechei e segurei a porta, si. Quedou algún burato? Pois si, ves? Hai que ter sempre moito cuidado. Sempre hai que revisar todo 2 veces, 2 ou 3, se é necesario, porque despois aparecen por aí as formigas andando e non sabemos o que pasou. Pois mira, pasou o que pasou. Entón nada, que buscar exactamente isto. Así sí, vale? Así sí. Pois nada, echamos aquí de novo, bebedeiro e a tapa. Agora sí, espero. Veña, vémonos.